Pero amigas y amigos, Obama da campaña electoral na que estamos é o Bloque Nacionalista Galego. Obama da campaña na que estamos é o Bloque Nacionalista Galego, un BNG que representa a Galiza orgullosa de si mesma, un BNG que representa a Galiza que non se plega nin se humilla ante os candidatos da oficialidade estatal, un BNG que lle diven alto a todos os galegos e a todas as galegas. Podémolo facer, nos podémolo facer, depende de todos nós que o fagamos. Unha Galiza forte en Madrid, unha Galiza orgullosa de si mesma, unha Galiza que non se humilla, unha Galiza de todos e de todas. Esa é a proposta do BNG. O BNG é o Obama desta campaña. E quen deixou a Galiza con esa cobertura de educación infantil? O Espírito Santo. Non lle botemos a culpa a él. Quen a deixou así foi o Partido Popular que gobernou 16 anos neste país. Ora o señor Rajoy fala moito. Ora o señor Rajoy fala moito. Dice que vai facer garderías por todos os lados. Oiga, pero aí que facía antes o PP cando gobernaba? Pois, en canto a escolas infantis, como moito dalle subvencións a algúns concellos, algúns, a todos non. Non vou dicir a cales porque xa o sabedes. A todos non. E unha vez que o concello facía a escola, aí te la arregles. Manténla como poidas. Que fixo o BNG? Triplicar a inversión en educación infantil. Crear o consorcio, para que? Para responsabilizarnos conxuntamente a Xunta e os concellos, non só de facer as escolas infantis, sino tamén de mantelas despois. Que fixemos, ademais deso? Pois conseguirmos unha educación de calidade para a educación infantil. Vamos a ter 120 galescolas ao final da legislatura. E con esas 120 galescolas, provincias como Lugo e como Ourense quedarán por riba da tasa de cobertura que ten marcada a Unión Europea, que é o 33%. Galiza ten que contar, así o sabe o señor Zapatero. E por eso fomos capaces de conseguir que se pagara a débeda histórica en materia social. E ca mesma tranquilidade e ca mesma firmeza decímoslle que vamos a conseguir o 10% dos fondos para a dependencia. Outro día estuvo o director de un xerxo aquí e xa nos anunciou que a Galiza vanlle corresponder 40 millóns de euros neste ano para atención á dependencia. Oiga, pero que o Estado este ano ten 800 millóns de euros para repartir. Ustede nos quere decir que a Galiza vai corresponder o 5% únicamente de todos esos fondos? Ustede nos quere decir que, tendo Galiza como ten, o 7,5% dos dependentes só nos vai dar o 5%? Tendo este país como ten graves problemas pola súa dispersión poboacional que aumenta os custos dos servizos, vostede cree que nos vamos a conformar co 5%? Galiza vai ter o 10% e o vai a ter porque vai a conseguir o BNG igual que conseguiu que se nos pagara a débeda histórica en materia social. Para eso hai que ser decisivos en Madrid.